Hoxe chegouse ata Televinte Julio Dés, membro da Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública de Monforte. Este colectivo ten preparada para o domingo unha concentración en Monforte. A plataforma ten convocada unha concentración na Praza de España a 7 da tarde do día 13 de maio a domingo en defensa da sanidade pública de Monforte, do que é el área sanitaria, non? Que tamén está incluída chantada, por suposto. A plataforma naceu fai 2 anos para defender a sanidade pública, convocando unha manifestación a que acudiron milleiros de veciños do sur de Lugo para reivindicar que o Hospital de Monforte tivera autonomía propia sen ter que depender de Lugo. Porque querían, ou queren aínda, o goberno actual, fusionarla con Lugo e depender da xerencia de Lugo, o cal faría que o Hospital Monforte fora un ambulatorio, que perdera a capacidade de xestión e de decisión. Daquela, que foi o 13 de maio de fai 2 anos, poucos días despois o presidente Feijóo veo a Monforte o día 28 e prometeu publicamente aos medios de comunicación de que Monforte sería independiente de Lugo, entón que a área de Monforte seguiría como estaba e que sería o primer decreto que publicaría regulando dita área sanitaria. Eso non foi así. O decreto para o Hospital de Lemos non saíu aínda, polo que, según a plataforma, non se sabe o que vai a pasar con el. O que non queren é que pase o mesmo co do barco de Valdeorras. Agora as analíticas non se analizan no barco, están analizando, se levan, se pinchan as mostras e se levan a Ourense a facer a analítica, as gardas de laboratorio se fan en Ourense, incluso agora teñen problemas de guantes, os médicos non teñen guantes para facer operacións, ni as enfermeiras a atender os enfermos, porque todo o diñeiro queda en Ourense. Non queremos que Monforte pase eso. A plataforma di que no Hospital de Monforte houve un antes e un despois da manifestación. Dende que a plataforma existe, reivindica que o hospital funcione, ha mellorado. De non facer case operacións fai 2 anos, agora se está ao 100% dos quirófanos. Pero vemos que hai deficiencias. Non se contratan especialistas, se está dificultando a modernización de aparatase. A plataforma quere denunciar a precariedade nos servizos non contratando persoal e derivando os pacientes a centros privados. No Hospital de Monforte, por exemplo, non se contrata un médico de anatomía patolóxica, que é quen analiza as mostras de posibles tumores para confirmar que é un tumor ou non nas operacións. Esas mostras que tiña que facer un médico, aquí só hai un, había 2, un marchou e quedou sin cubrir. O que fixeron aquí no Hospital de Monforte é levar esas mostras a un centro privado. 350 mostras costaron 7.500 euros en un mes. Esas mostras as fai un médico en menos de un mes. Entón, se gastaron 7.500 euros en facer unos análisis nun centro privado, cando con ese diñeiro se pode contratar durante 2 meses un especialista. Por lo tanto, non hai un espírito de aforro, non hai austeridade. Hai un desexo de levar os cartos públicos a centros privados. Mira, un exemplo concreto, hai o hospital privado que hai en Lugo, que é os Ollos Grandes, ha construído un edificio novo que ha duplicado as camas. Eso é un hospital privado, se gastas os cartos non será para perdelos. Eles saben, invirtieron eso porque saben que van a recibir derivado pacientes da pública. Entonces, o paciente, ao final lo van a operar, pero ese diñeiro que antes se gastaba en contratar xente para traballar nos hospitales públicos, agora se deriva a centros privados onde a asistencia non vai ser mellor e o beneficio vai ser para unos empresarios. Por estes motivos, a plataforma fai un chamamento a toda a poboación do sur de Lugo para este domingo. Por eso convidamos a xente que vaya o día 13 de maio ás 7 da tarde á Praza de España para reivindicar que queremos que el área de Monforte manteña toda a súa actividade e que non se resten máis servicios públicos.